Era visto. Cambio de traballo. O Chino Yun quere expandir o negocio. Buah! Iso sí que é unha noticia. Payaso ese. Esa non é a noticia que vos teño que dar, home. Ano, e dai máis? Quere abrir un bazar novo. Buah! Iso é o mellor que escoitei en moitos anos. Esa tampouco é. Ai, non. Entón, cal é? O caso é que quere que sexa eu o xerente do novo bazar. Ai, Moncho, que notición, que contenta estou. Bo. E xa está. Non hai catástrofe ningunha, nin holocausto zombi, nin nada. Non hai, non. Pois vai a noticia. Co ben que empezaba a historia. Cala a boca, Kevin. Estou moi orgullosa de ti, Monchín. Gracias, cariño, gracias. Aquí tedes diante de vos o xefe do novo bazar. E que dixo don Anselmo? De que? Xa sabía eu que esquecía algo. A que vai dicir? Seguro que se alegra moitísimo por min. Don Anselmo é máis que un irmán para min, é casi como un pai. O cariño e respeto que lle ten a esta familia, por favor. Pero que dixo, home? Comigo sempre se portou como un baboso. Non creo eu eso, Don Anselmo é incapaz de facer algo así, é un cabaleiro. Normal, Elvira. Ti és moita muller do noso señor. E o normal é que don Anselmo sucumba aos teus encantos. Pero a Kevin a mí sempre nos tratou de maravilla. Pero que dis? Pero xa min rachoume unha gaita. E a min botoume dun traballo donde non me pagaban nada. Que pensas que isto, Suecia ou Alemanha? Declaráchelo todo, imbécil. Home, claro, vai polo legal. Vai polo legal, vai polo legal. Vai te ti da miña vista, non te quero volver ver diante. Idiota, estás despedido. Vale, home, vale. Como que irades. Pode que con vos non se portara ben de todo. Normal, no fondo é humano. Agora que comigo sempre tivo un comportamento exemplar, é bandera. É un cabaleiro. Pero que dixo, home? Con todas as que che leva feito. Vai che doer, non che digo que non, pero vas quedar como non. Imbécil, limpes os zapatos. Non me botes o lento dos pés, que mos quentas. Respira para lá. Ollo, ollo comigo. Ti estás tramando algo, pero a mí non me enganas, vale? Que tan cego estaba. Como non me decatei antes do mal que me tratou sempre don Anselmo. Sabedes o que vos digo? Que tedes toda a razón do mundo. Pero esta acabouse, acabouse. Mirade para aquí. Que? Don Anselmo, son Moncho. Sí, marcho a traballar co Chino Yun. Sí, estou farto da súa tiranía. Non penso traballar nunca máis con vostede. O último que faría na vida sería volver a traballar aí. Jamás. No, e voulle dicir outra cousa. Vaya a merda, Anselmiño. Así se fala, Moncho. Ui. Buah, papá, que pasada, Que ben falaches, moi educado, ademais. Admirábanme. E agora, a empezar a traballar no bazar do Chino Yun. Eso vai ser unha maravilla. Despois de tantos anos con don Anselmo, vai ser un xogo de nenos. Que? Ves bon? Que xa te metes vestido na cama? Mira que horas de vir ás 4 da mañán. Xa fuixo xa de Puscas a celebrar o primeiro día de traballo, non? Que dis? Mira que veño de traballar. De traballar a estas horas. Home, claro. Bueno, é terrible, Elvira. Nunca tanto na miña vida traballei. Estou reventado. Esa xente traballa máis de 24 horas ao día. Iso non se pode, Moncho. O día ten 24 horas. Pois non me digas como fan, pero eles traballan máis de 24 horas ao día. Dormen todos xuntos en liteiras, ali hacinados. Cobranche comida. Bueno, despois quédanse con media parte do soldo para pagar a liteira. Que eu non uso, por certo. Bueno, é terrible, é terrible. Teño que pagar ata o pasaporte, que senón deportan má China. Pero como che cobran o pasaporte se ti xa tes pasaporte, home? Ata niso me enganaron. Era visto. E comen 4 grans de arroz mal comidos. É unha cousa terrible. Tiven que escapar, que senón tiña que quedar ali traballando outras 24 horas. A tal hora xa me deben de estar buscando unha manada de chino. Se preguntan por min, dille que non me biches, Tes que falar co Chino Yun, así non podes seguir. Que dixo? Que mala hostia que teña capaz de mandarme de volta a China.
Monchiño, pois xa sabes o que che espera. Non, xa, volver ao dantes. Hola, don Anselmo, que tal? Son eu, Moncho. Como que Moncho? Moncho, o seu Moncho de Elvira. O que traballaba con vostede ata hai 2 días, sí. Que como me atrevo a chamar? Home, non tomaría en serio o que lle dixen onte, non, é que era unha broma, é que eu son así tan chistoso, era para que rira un pouco, é que teño unha chispa que Dios me conserve. Claro. No, sí, xa sei que son un desgraciado, normal, de aí para arriba, non valo nin para tomar polo saco, pero... mire, mañán, se non lle importa, volvo por aí, como sempre, a traballar, non? Como sempre, non? Unha hora antes, vale, normal, claro, sí. Bueno, pois nada, logo, perdoe por todo, don Anselmo, sí. Xa levo os croissants. Quere churros? Vale, ala, perdón, sí, son un inútil, sí, vale. O que vostede diga, don Anselmo, claro. Adeus á aventura asiática. Mañá mesmo volvo ao suministro Anselmo. Don Anselmo, grazas por darme o posto de traballo outra vez. Un abrazo. Quítate de aí. Mire, ten vostede un corazón que non lle colle no peito por esquecer o que lle dixen. Iso precisamente quería falarche. Daste conta que hoxe chegaches unha hora antes. Pois vai ser así todos os días da semana. E ademais vas a ir unha hora máis tarde. E quérote aquí todos os fines de semana. Xa. Naturalmente, a túa categoría laboral vai baixar. Agora és aprendiz, cobrando menos. E da grazas que non te boto a rúa dunha patata. Non sabe canto yo agradezo, de verdade. Non se vai arrepentir. Xa estou arrepentido. Que gran home, don Anselmo. É o noso cabaliere. Un señor. Que tipo, Nada que ver ca raza cativa esa do Chino Yun.